O Club Os Reventa Pistóns organiza unha nova quedada moteira. A cita terá lugar o sábado 13 de abril na Praza de España, a partir das 3 da tarde. Ese día o programa de actividades será do máis variado, incluindo actuacións musicais, degustacións gastronómicas e unha ruta mototurística pola zona. Vamos a facer en Plaza de España este ano, vamos facer a ruta mototurística, logo teremos probas moteras con premios, teremos tamén un espectáculo a cargo de varios socios, DJ, teremos tamén Porco Aspecto. Na presentación do evento tamén tomou parte o concelleiro de Turismo e Relacións Institucionais, Francisco Suárez Puerta. Na súa intervención destacou a importancia deste tipo de citas, xa que, ademais do seu atractivo turístico, axuda a dinamizar a hostalería e o comercio local. Esta actividade está apoiada polo Concello de Ribeira para seguir impulsando todo este tipo de accións que nos parece moi interesante, que van a ter moi boa repercusión e seguimento por parte de todos os veciños, e a nosa intención é seguir constantemente apoiando todo este tipo de ideas para que Ribeira siga sendo un referente neste tipo de actividades. Dende a organización agardan poder superar a cifra de participantes de edicións anteriores, situándose preto das 2000 motos.